porque ademais é un inimigo invisible e silencioso, que ademais se manifesta pola exposición continuada ao longo do tempo. Por tanto, como non o vemos e non o cheiramos, parece que non está aí, pero sí que está, e ao mesmo tempo é un problema que ten unha solución relativamente fácil, non? Porque consiste simplemente en mellorar a aireación dos recintos nos que se teña este problema, non? Con tal de airear de xeito natural ou de xeito mecánico as diferentes estancias, o radón evapórase, desaparece e tamén desaparece, por tanto, o risco e o problema. Unha proposición que insta a Consellería de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional da Xunta de Galicia a levar a cabo nos centros educativos públicos do Concello de Pontevedra de forma prioritaria e urxente as seguintes accións do Plan Nacional contra o Radón. Primeiro, cumprir cos niveles de referencia, 300 becquerelios metro cúbico, como xa dixen, establecido polo Real Decreto 1029/2022 para os recintos pechados dos centros educativos do Concello de Pontevedra. Segundo, levar a cabo diferentes medicións nestes centros educativos a fin de comprobar o cumprimento ou non dese nivel de referencia. E, por último, acometer as actuacións e reformas necesarias segundo as instruccións publicadas polo Instituto de Seguridade e Saúde Laboral da Xunta de Galicia.